Benvidos a Patio de Xogos. Moi boas tardes e benvidas todas a este patio no que eu vos guiarei a través dos diferentes xogos. Son Anxo, vosso mestre de cerimonias, e podedes contar comigo para o que precisedes, pero atentas e preparadas porque comeza o xogo. Dentro da nosa misteriosa caixa secreta chea de amor, un doce tesouro valorado en nada menos de 360.000 millóns de moedas de paixón. Deste fantástico, agora vos seredes o equipo das lanzadoras e vos seredes as mestras da cinta porque tedes a... Ei, paramos! Eu moverei a cinta cara arriba, cara abaixo, cara a un lado, cara ao outro, rápido, despacio. Veña, movimento, intentade cestar cantas máis pelotas sexa posible. Vamos! Veña! Canto tempo tocou a banda antes de comezar o primeiro xogo? A, 30 minutos, B, 6 ou 7 minutos, C, 2 segundos ou D, 1 minuto. Adiante. Equipo amarelo. A resposta é correcta. Un punto para o equipo amarelo que iguala ao equipo azul. Identifícome como home 0, muller máis 2, non me importa, menos 1 ou non binario máis 1. Escollede unha opción, calculade e situádevos. Moi ben. E gaña a xogadora número 23, 10 puntos. Continuamos con outra afirmación. Dalle a piñata en 3, 2, 1, adiante. Que hai dentro? Caramelos, maravillosos caramelos. Son tan doces.